Tendes pensado facer un novo evento? Ahora mismo hai algo aí do que non se pode falar, pero ainda é a largo plazo. Bueno, benvidos ao seguinte capítulo de Morbius. Esta vez, primeiro episodio do 2025 e primeiro episodio tamén en galego. Esta vez cos influencers de aquí de Celanova, Jorge e Dani, que nos fan rir co seu humor único. Como estades? Pois moi ben, moi contento de estar aquí, hombre. Sí, moi agradecidos de que nos invitedes é moi guai que se fagan estas cousas na vida. Sí, bueno, é así un pouco pequeno proxecto, pero bueno, pouco a pouco xa iremos avanzando. Todo empeza por cero. Si, xa te envío o setup canoso, sí. Sí. Bueno, gustaríame empezar así para soltar un pouco. Como surxiu a vosa muletilla, non? Tan característica do que? De sempre. Boa pregunta. Esa é buena, creo que non quero preguntar. No, pero conta. Pois mira, a coña esa vente nós de fai moito tempo. O sea, que non sabemos moi ben nin cando nos conocemos, porque non o teño preguntado. Pero era unha coña entre nós, de que se eu quería ir tomar unha caña, ou eu quería, por WhatsApp únicamente puñamos que. E outro dicía, estou en tal sitio ou vou en tal sitio. E cando gravamos o primer vídeo, dixemos, vamos usar eso. Xa quedou. Era a nosa forma de decirlle un ao outro vamos tomar unha caña. Entón, simplemente mandar un WhatsApp co que xa quería decir vamos tomar unha caña. E como vos coñecistes entre vos? Non o temos claro, o sea, porque hai amistades en común previas, Sí. miñas, pois son Mallorquín, por exemplo, Bruno, por exemplo, por decirte algo, que é un amigo meu que o conocía el tamén, isto típico que nós salíamos e estes eran a generación dos noviños, entón sempre o veías por aí, pero non sabemos realmente cando empezamos a ser amigos ou tal, non sabríamos contestar esa pregunta, de verdade. Te preguntar, non sabemos. Non Sí damos... que somos en cosas moi parecidas, en cosas moi diferentes, levámonos vendo moito tempo, pero de cando. Sí, tamén temos unha diferencia, hai 6 anos de diferencia, Sí. entón claro, antes... Bueno, claro, non se nota, pero sí que Claro. sí. Pero sí, non sabemos exactamente cando empezamos a ser amigos, digamos, non? Bueno, vos empezastes con isto polo 2023, non? Polo tema do de Ferrero Rocher. Por que decidistes involucrarvos vos neste proxecto? Pois... Hostia, 2023, tío, Sí. xa me sona, sí. Pois mira, Sí, eso simplemente foi que vimos que nadie estaba facendo nada e un día Jorge escribiu e dixo, temos que falar. E eu, sabes, cando che dicen temos que falar, Claro, ven algo máis aí. despois, ven algo máis. E non, quedamos tal, dixo, oye, nadie fai nada, por que non famos? E ahora así os dos como, bueno, a ver que pasa, a ver que pasa. E pois puxémoslo un par de semanas. Claro, non, se refire a non facer nada do que nós pensábamos que había que facer para ganar o concurso aquí, do que non vamos falar. Pero como que veíamos que no concurso exigía un voto digital e as accións que se estaban levando de forma institucional, digamos, que é o normal, o que fan os ayuntamentos, pois pouca comunicación en redes, digamos. Entón dicíamos, isto se tiramos por as redes, damos conseguido ese voto online, ese voto digital para ganar o concurso. E foi que a idea. Sí que é certo que habíamos falado meses atrás, Sí. o levábamos tempo falando de facer algo, pero non tiña nada que ver co que de feito Era máis parecido a isto. Era máis parecido a isto. Sí, habíamos falado que de tiñamos facer... ganas de facer algo en Twitch e en tal. Twitch ou algo así, entrevistar a xente do pueblo, Pero tipo podcast. nunca Pero claro, fixemos. creo que o que nos vai a falta era algo que nos motivara a facelo ou unha oportunidade para poder entrar en eso, e xusto apareceu isto. Cambiamos o que nós tiñamos pensado facer, Sí. e tal, e xa ves. Vinculámoslo moito a Celanova, era Claro. o mellor concurso en sí, pero ahora seguimos, claro. O sea, cando empezastes cambiou significativamente a vosa vida xa desde o principio? Houbo aí un cambio que notarades vos que... Eu creo que non cambiou xito. Non cambiou nada, o sea, No. sí que... Sí que sentimos apoio de moita xente de aquí e agradecemos moitísimo. E bueno, de xente de redes, que lle gustou moito tanto promocionar Celanova como promocionar o rural, como o galego. Eso sí que vivimos de eso. Pero Sí. o resto, o que estamos quedando hasta ahora porque vimos de traballar, é dicir. Sí, non, seguimos con as nosas vidas, e que eu, por decir, xa hai como tres cousas que eu consigo identificar coa conta, ou coa repercusión da conta. Por un lado, cando foi a etapa do concurso, sí que o pueblo en sí, sabes esta frase que din nunca eres profeta na túa terra? Nós nese momento sí que o éramos, porque toda a xente pola calle parábanos e decíanos, joder, que guai que estades facendo, tal e cual, e entón, por un lado, sentíamos moi orgullosos de pôr o nome de Celanova en todos lados. Eso por un lado. Despois, a segunda parte é, digamos, o crecimiento per se nas redes,
E, por outro lado, a oportunidade que nos deu de conocer a xente que traballaba nas redes, que é o que acaba de decir il, que son xente super interesante, o sea, nos fixemos, ou agora temos, digamos, amistad con xente que ao mellor antes veíamos e decíamos, cando vou conocer a esta Claro, persona, pero son personas moi interesantes, eso sí, che dá esa oportunidade, digamos. Bueno, no caso de cando comenzastes, tendes algunha anécdota que vos gustaría contar? Que sexa así super curiosa. De canto comenzamos. Que o primeiro vídeo foi un tostón malísimo, Sí. era moi largo, pero queríamos nombrar, bueno, esta Sí, que está somos simpática, sí. Sí. Bueno, Fixemos un listado de de influencers influencers galegos como para tentalos a que nos botaran un cable. E fixemos un listado de xente, en verdad, que eu a moito non os conocía, a outros sí, pero bueno. claro, ele decía, eu sigo a este, Sí. sigo a este, eu a este, E eu a este. buscamos xente de diferentes ámbitos, Pero pero o vale. listado era larguísimo. Buf. Pero había un que conocíamos os dous, Mm. que dixemos, bueno, isto nombrámoslo. Claro, como tiñamos un listado, iba nun móvil pasando todos os nombres. Que abonos, o sea, costounos moito facer o primeiro vídeo, Claro, porque tiñamos claro. un listado, non éramos capaz de Non memorizar. era, entón tiña, de repente puxos alguén co móvil e iban pasando os Sí. nombres todos. Non sempre, o máis difícil sempre é empezar. Claro. Despois xa, cando empeza, xa... Pero ese primeiro vídeo empezamos a decir todos os nombres E había un que quería por nombrar os dous, e non e nombramos. non o nombrabas. E acabamos o vídeo, quedou ben, e dixemos, hostia, non nombramos este. Que era Chapimulas. Chapimulas. E dixemos, pero xa o vídeo quedou, que levamos tanto Claro. tempo grabando que nada. Entón non o nombramos. Que pasou? Que o etiquetamos, e o momento de colgar o vídeo, Foi o nada, primeiro que respondeu. Ahora, ou así, puxo, quedeime vendo o vídeo porque me etiquetaste esperando a que me nombraste. Pensei que non me me nombraste, cabrón, Pensei que me ibas a axuda. non sei que non me pediste axuda. A Tal partir cual. de aí empezamos a falar Tal con cual. il. Pero a hora de publicar o vídeo. E que en plan, 2 días despois fixemos un directo con él. Sí, e despois O día seguinte xa. Pero foi, sí, esa anécdota é moi graciosa. Sí, O que queríamos nombrar, non o nombramos. Bueno, no tema dos invitados e tal, incluso falastes con Alfonso Rueda, non? Por aquel tempo no 2023. Sí, cosas tamén fora... Sí, Como foi esa entrevista? pois eso foi curioso, porque esta non ten anécdota. Sí, bastante. Esta é boa. Estaba eu, aparte, acórdome, co alcalde de Celanova, co Puga, falando dun tema do que estábamos facendo do nombre a marca. Bueno, desta marca que non, Bueno, igual, que non é Nestlé. Bueno, entramos unha chamada e dinme, Un número larguísimo, ¿no? sí. Hola, mira, soy el jefe de prensa de Alfonso Rueda, presidente de la Xunta. Yo coño un móvil siempre aquí, que me estaba tirando. Tal, non sei que. Entón, creo que a primeira vez colguei, Colgaste, chamache. chamei o Dani, digo, non sei se me están vacilando, me están chamando tal cual. E ahora, en plan, o vacilaste seguro que vai chamar, ¿no? Pero sonaba moi en serio. De repente volveron chamar, claro, digo yo, Dani, bueno, farémoslo porque é o presidente da Xunta, sabes? O tema é que o tema político é moi delicado, non? Entón, Xa, claro. se empezas a facer con un ou outro tal, o máis divertido de todo foi que cando nos volveu chamar, dixenlle, sí, pero mira, nós traballamos, e eu teño este horario, e o Dani ten este horario. Entón, se o presidente da Xunta quer falar connosco, ten que ser entre tal hora e tal hora, e pode ser este día ou este día. O sea, puxemos nosa condición, como se fóramos... Estábamos moi seguros ainda de que fora en serio todo. Claro, Poño, entón puxemos yo así e tal, e despois xa chamou outra vez de volta, sí, perfecto, tal día, E tal hora. fíxose a segunda, porque a primeira vez que quedamos para facer a videochamada, aí non lles iba a internet. Verdad. Tuveron un problema ca conexión, entón tuvemos que quedar outro día, volvemos quedar ao mediodía, que era cando ele salía e Sí. salía, e xa está, pero sí, pensamos que era un vacío ao Sí. principio. Non, se vai mal o presidente da Xunta, xa No, eso xa... Pero bueno, tendes o proxecto de Reviravolta, ¿no? Que falastes antes de moitos invitados e tal. Bueno, iba a vos preguntar como contestas con él, pero xa respondistes. Bueno, é un evento benéfico, non? Sobre os afectados da Dana. Gustaríame preguntarvos que opinades sobre o tema. Sobre a dama. Sobre o tema da Dana e todo eso. E Bueno. como conseguiste, sobre todo, adoptar o local. Bueno, eso foi gracias a Ovella Negra, que fixeron vídeo Sí. publicando de que había esa opción. Bueno, pues, a que non teñamos tantísimos seguidores, pois entramos, dámonos de alta, sí. Bueno, a partir de eso conocimos a este local, conocimos a esta chica, e, bueno, moi contentos de botar esa mão. Referente ao tema da Dana, fixemos un vídeo no que damos opinións un pouco. Sí, é verdad, temos unha frase de que ao final estábamos hasta os collós, Sí, de que xogar coa vida da se xente. xogase ca vida da xente. Que basicamente é o O sea, instrumento que opinamos os dous. Sí, a ver, creo que un despropósito en todos os ámbitos, en todas as cuestións,
da igual si local ou nacional, que eso non esas cousas non se pode permitir. Ainda a día de hoxe, aparte temos amigos, teño un bo amigo que é militar e desplazouse xa varias veces elí, contache o que ven e demais, e, bueno, Sí, tamén, sí, sí. totalmente non é É normal. que non se olvide, porque ahora xa estamos nesa fase de que Sí, pasou é que xa non sale na Como prensa, xa non tengo xa pouco non se fala. Exacto, que non se Correcto. olvide porque igual que pasaron no seu momento nas islas, pois Sí, sí, son estas tragedias que non deberían pasar, pero siguen pasando, e parece que non aprendemos, as persoas que teñen que gestionar non aprenden, ou non queren aprender. que non digamos que nós íbamos a mellor, pero Non, non. creemos que debería ser, haber sido Bueno, outra pero forma. Claro. as persoas de a pie xa de entrada non collen eses cargos de responsabilidade. Así que, É dicir, se supón que se tú entras a un cargo de responsabilidade político ou dun cuerpo de seguridade ou do que sea, xa asumes que tes que tomar ese tipo de decisións. Os ciudadanos de a pie o único que temos que facer é exigir, sin máis. Non? Se ao final centrarse demasiado en ideoloxías e o máis importante é a población, o povo, non? sí, Claro, exacto. exactamente. Sí, sí, sí. Eu que estou de acordo totalmente contigo. Sí, é o que pensamos. Sí, vamos. E, bueno, no caso da reviravolta, como foi o voso evento? Pois moi contento de como saliu todo. Nós tiñamos en mente facer algo porque íbamos a cumprir un ano da conta, porque estábamos nese momento, bueno, como ahora, que estamos crecendo moito en seguidores. E tiñamos na cabeza facer algo, non sabíamos ainda moi ben o que, tiñamos tal. Habíamos feito a Resiliencia no seu momento, que era así unha especie de para presentar o vídeo grande que se fixo en Novo, fai un ano. E tiñamos eso en cabeza, xusto pasou o tema de Valencia, e dixemos que mellor que ahora failo a lo grande e que ser todo un donativo. Logo, claro, puido ser por axuda de moitísima xente, senón era Claro. inviable. A verdade que foi espectacular o auditorio cheo e o máis digamos que nos podemos sentir orgullosos foi de facer coincidir a todos os invitados que viñeron, aparte que super variopintos e de distintas localidades, e xuntalos a todos en Celanova, vindo hasta aquí de forma gratuita, iles, Sí, sí. coincidir ese mismo día, sabes? Porque, eu que sei, por Rogelio e Cibrán viñan de Cádiz, Sí, sí. estuveran de viaxe, chegaban xusto o día anterior, foron a casa, colleron o coche, viñeron aquí. Xente que veu ya mañana moi cedo por Sí, outros eventos, ou compromisos e demais. xente que non puido vir, porque claro, se sempre ten moitos eventos, pero ainda así colaborar de alguna outra forma, entonces. De aparte de vir, despois xa traer algo para regalar, para subastar, Sí, para subastas. seguir ampliando os fondos para as axudas a Valencia, e, joder, moi guai. Peliños de punta, de verdad, porque Sí, foi un sí. espectáculo, nos pasámoslo moi ben, non sei se vos que estades aquí, que non se ve, hai máis equipo, non está só aí. Hai 23 persoas. Sí, por lo menos. Si estuvestedes, pero témolo grabado, o que pasa é que había 4 cámaras, debe haber 10 horas 10 de horas. vídeo, faltanos un disco duro todavía porque non lo entreguen, a intención é editarlo completo e publicarlo en YouTube, entón, que si, a xente que non Vamos pudo ir. meter cero presión, porque toda a xente que fixo eso foi por iniciativa propia para axudarnos, é dicir, Claro, cando este, pero vai tardar, sí. Todo ese tinglado que se montou foi a coste cero, quero dicir. Todos os patrocinadores que puxemos na pantalla aportaron o seu grado de area para que isto se pudera facer. Os hoteles de Celanova, o sea, o Casa Riquiña, o a Couga e a Xanela Azul cederon os hospedajes para toda a xente que viu. O Mesón Vieira e Montana puxeron Sí, o Gata, catering Madrugal, o para- catering, Muebles Iglesias, todo decorado. O sea, aquí estou metendo a pata porque vou deixar Algunos para a vamos a xente. olvidar, pero si No, non importa, Todo, no, digo, vou meter a pata porque moita xente, o sea, puxeron todo a disposición para cubrir todos os gastos, e que todo o que se recaudara da entradas fora para Valencia. Moi guai. Tendes pensado facer un novo evento? Ahora mismo hai algo aí do que non se pode falar, pero Correcto. ainda é a largo plazo. Sí, e non é solo E non é só nós, pero, bueno, Sí, o único que podemos decir é que con outros influencers, con outros dous en concreto. con outros considerado teto influencer, pero bueno, Sí, exacto. Chamar, como é que di outro, creador de contenido. creador de contenido. Que mal contenido. Mal contenido, sí. Con outros dous, en teoría é unha cousa a nivel Galicia. Sí, pero xa sería Pero tirando... ainda hai que, de feito, a intención é ter a primeira reunión agora entre enero e febreiro,
sentarnos, falar ben do tema e ver se é posible facelo ou non, pero hai unha idea. Hai que dar bastantes máis voltas que as viravoltas. Sí, sí, sí. E bueno, tú antes mencionaste, Dani, do vídeo bueno, a marca que non se pode nombrar, non? No. Nos chamámoslle o vídeo. O vídeo, exacto. O vídeo. O vídeo. No, a min é un vídeo increíble. Gustaríame preguntarvos como conseguiches para que toda a xente de Celanova se unira solamente para facer ese vídeo en concreto. Eso Que, é. bueno, non puxemos na televisión porque hai que facer propaganda do canal, pero Claro, Sí, bueno, claro, deixar o link para que No, depois a xente que está vendo que poda ir a ver. Iso é, penso non temos explicación. Vai unido ao boom do que falaba antes Jorge do que pasou fai un ano polo concurso que entonces a nova se involucrou, pero nunca pensamos que un domingo ás 7 da mañá que fomos nós, e que ás 8 tiña que empezar a chegar xente, que se estuvo ali hasta as 2:30, e que veu todo o mundo. Foi, o sea, non Sí. pollo agora, Contabilizamos 2000 personas, sí, máis ou menos. foi unha Según os locura. grupos que tiñamos E logo Adolfo, de que colectivos, Adolfo fixo un traballo, Adolfo e Lucas, traballo de grabación eso foi de Adolfo de Lucas de Inivo con de edición posterior, Con o cosas sonido e tal, é brutal, é brutal. pero é eso. Nese momento, calquera cousa que facíamos, é que era unha locura, o sea, a nivel Celanova. Nos íbamos pola calle, para chegar a un sitio, non daba chegado, tal cual. Nos decíamos, hai que facer isto por Celanova, e a xente, sí. Feito, Exacto. nese vídeo, hubo un momento no que estábamos grabando unha das escenas máis bonitas que a Cornenos, nunha calle, e logo íbase facer a parte final que era que estuvera a plaza vacía, solo nós, Tinoca, Pulpeiro, e xuntarse todo o mundo na plaza. E chamamos Sandra e dixo, tendes que vir un vaciar a plaza, vamos como vaciar a plaza. Entón, Claro. quedou un dos nenos e unha plaza, deron un megáfono, e dixo, bueno, perdonai, son Dani, que? E agora temos un problema, temos que vaciar a plaza. Pero por esa calle non podes ir, tens que ir por ali, é vacíos. Sí, porque había xente Eu decía, si isto se fai tal, pomo un mar que abro, e xa é Sí, porque nós éramos un grupo de 7. Sí, sempre está. O sea, non salíamos nos vídeos, pero estaba Dasi, Sí. estaba Bea, estaba Estaba- Diego, estaba Sandra. Rosana. Rosana, perdón. Ves, sempre me Sempre toca, se enfada, sempre me olvido da xente. Tiñamos xente colocada en distintos sitios para mobilizalos. Ese mensaje foi que non conseguimos que a xente se mova. Entón tiña que ir un de nós a decirle, por favor, botádemos para atrás. Tampouco Facíanos caso. pensei que me fora a hacer caso a mí, pero... Sí, pero facíanse caso. claro, entón xa... No, o vídeo quedou espectacular. Claro, é unha locura, É unha locura de vídeo. E Representa o que ven sendo pues, Celanova. sí, un pouco de taparte todas as asociacións, diferentes lugares. Hubo unha persona, porque nós, antes falache do Rueda, pero bueno, fomos os únicos capaces de xuntar a todos os partidos por un mesmo objetivo, porque fixemos tamén un con Ana Pontón, outro con Xosé Manuel Besteiro do PSOE, con Abel Caballero e Con co Jaime Jaime, o sea, é increíble, estaba todo... non vou dicir cal, pero hubo un diles que nos dixo que o vídeo non só representaba ben a Celanova, sino que se o veías con perspectiva de Galicia, Xa que representaba moi ben os valores de Galicia en general. Bueno, O sea, que vexas... claro. Bueno, vos destes as badaladas, tanto este ano como o ano pasado, ¿no? Quen iba a dicir que aquí en Celanova iban se dar unhas badaladas? Outra locura máis, estas que a veces non teñen explicación. Sei de xente así que intentou, pero ao final é difícil, porque, claro, queras que non, pois é máis do mismo. O sea, necesitas axuda, necesitas querer facelo tú e querer que a xente querer que o fagas. Que o Concello que Co Concello, exacto. Sí que é verdade, para o ano pasado ao acabar, hubo unha persona que me dixo, non me dades conta, pero claro, se tú, por exemplo, estás no matrimonio e te separas entre Navidad e fin de ano a cenar en cada casa, Claro. ese día conseguiron pues, comer todos a sobar xuntos. E xe, claro, no, mira, non había visto así, non estou casado. Pero... Sí, é verdad. Toco madera. Pero... Sí, esa persona dixera, é a primeira vez que damos xuntado que comemos as uvas, a familia do meu marido e a miña familia todos xuntos, porque viñamos todos á plaza. E eso, joder, dincho en plan con un abrazo e tal e cual é super emotivo. E este ano pasado era o boom, como falamos antes de todo o que pasaba, que veu moita xente, pero este ano, co frío que facía, sin ser xa tal, e toda a xente que veu se flipando. Sí. Porque mira que falla frío este fin de ano, cuidado. Sí, este ano pegou fuerte. Sí. Moi ben. Ao final as cousas hai que propor facelas. Si tú planteas unha idea interesante, ben traballada, que atendas aos detalles e demais, e a comunicas ben, Claro.
que eso é super importante, comunicar ben o que fas. O sea, de nada vale que tú montes isto, nos entrevístenos a nós, ou tal, a outro e cual, que se non lle das publicidade, nadie o vai ver, nadie o Claro. vai topar. Sí, Entón, a comunicación é moi importante. Entón, o dar para dar sí, hai que poderla facer, pero tens que, sabes, como que promocionar calquer cousa que fagas, se non, olvídate. promocionar. E nós, por exemplo, cando empezamos con isto, tuvemos moita suerte de que todo o mundo compartía os vídeos Compartir os que... vídeos, Nós subíamos un vídeo e compartía todo o mundo. Eso foi a publicidade que nese momento nos deu a noso Pumba. Claro. Mm. Bueno, antes, Jorge, mencionaches tú o de Jacome. Bueno, vos fostes apoiar o COP e trouxeses incluso a Samu Rodríguez a Reviravolta. Bueno, gustaría preguntarvos sobre tema deporte, sobre o COP, se xogastes algunha vez o básquet tamén. El Xela era máis básquet que o de fútbol, sabes? Eu sí, en Venezuela, pero sí. Eu xoguei Sí, a fútbol sempre aquí nas escolas deportivas de aquí e tal. Fútbol sala, fútbol sala, bueno, pero sempre fui Eu máis. xogaba ao fútbol, pero era malísimo. Entón, o básquet dábase mellor. Entón, sí, Pero sí, o vídeo do COP tamén foi unha pasada. É que fixemos unha cousa entre gracioso e emotivo, sí. super chulo. E A nos pois- gustounos moito. E pois Samu, que se animou a vir aquí, super majo, bueno. Falamos con máis xente dele, pero Claro. Samu estaba nese momento lesionado, non estaba. Claro. E dixo, moitas gracias por invitarme. No, gracias Que a a ti partir que ves. lesionouse despois de que fomos Sí, facer o vídeo. ao día seguinte dixeron o vídeo. Fora MVP. Nos gravamos despois dun partido de Copa, se non me equivoco. Foi MVP nese partido ao día seguinte do entrenamento lesionado. Sí. Sí, xusto. Pero ves, esas son as cousas que comentábamos antes de que gracias a isto tes a oportunidade de conocer a xente moi interesante. Pois Samu é un bo exemplo. Aparte de un rapaz que é increíble, é majísimo, é unha pasada. Bueno, pois un saludo para el desde aquí. Eso, hola Samu. Samu, cando queiras podes vir aquí a Sí, Morbius pode vir para aquí que a te Morbius entrevisten. a falar. Lanzámonos. Sí, lanzamos aí o... Bueno, que recomendaríades vos para empezar? Porque, bueno, eu ainda estamos empezando tal, vos que xa levades tempo, gustaría que me deras aí un pequeno consello para ir crecendo pouco a pouco. Pois o que dixo Jorge antes, ter ganas, facelo, propor algo, facelo, ter ganas, e logo sí, por un lado ou por outro das redes sempre vai funcionar ben, pero darlle recorrido a eso e darlle publicidade, claro. Non me refiero a que contrates a unha empresa publicitaria, ni que invirtas, pero sí, darlle bola a todo, porque Sí. ao final... Buscar fórmulas que te axuden a promocionar o podcast en sí, Sí, fórmulas que non sean de por cuartos, quero dicir, claro, non vamos por boca a aí. boca, tal, non sei que, bueno, as publicacións, pero eu o que che diría sobre todo no tema das redes é, por un lado, que che guste realmente, Sí. pois senón non vai salir nada bo de aí, constancia. Constancia, ser constante. Nós agora seguimos medrando porque publicamos todos os días, o sea, non hai un día que non subamos un reel. Bueno, hai xente que se dedica a isto, que publica 2 ou Claro, 3, claro. pero viven desto, nós non. Pero nós publicamos todos os días hai un vídeo. Peor, millor, pero constancia. Contaba antes, os lunes xuntámonos, facemos todos os que poidamos, logo hai o traballo de edición, Sí. por suposto, pero ese día que nos xuntamos é como hai que dar caña. Facemos a semana. Tamén é verdad que o primeiro que dice igual é máis importante, que che guste. Porque se estuéramos sendo obligados non íbamos quedar os lunes para iso. Claro. Eso é máis importante, constante se importante te gusta, ou pasalo ben, nos levámonos moi ben, rímonos, hai días que estamos desganados. Falei contigo antes, Sí, un tira dun, outro tira, sabes? Sí. Como venga, un ten unha idea, outro non lle gusta, pero ve outro convencido e dice, pues venga, Burro. ao revés. Exacto. Sí, pero... ir improvisando e... Sí, improvisar todo, eso que sí. se Eu, para min, que che guste é ser constantes. Sería, creo que Sí. a recomendación que vos daría. En plan, vos, o que pasa que o vosso formato son contenidos máis largos, tal e cual, pero para promocionarlo, pois utilizaría Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, bueno, chamalle X, tweets, con pequenos Sí, clips. entre shorts, Todos os días cual, coller un tú- cachiño dunha entrevista, soltalo hoxe unha, mañá outro, en algún momento a xente, Sí. o sea, o algoritmo quedase co rollo e tira. E vos que sois influencers, credes que no caso da televisión... Non son. Somos Jorge Dani. Bueno, É que fainos moita gracia. Sí, yo creo o que ese sea Jorge entende, Dani, sabes? que Sí, se- claro, joder, sí, no, sí que entendemos o rollo, pero bueno, claro. vos que sois Jorge Dani, credes que as redes van sustituir totalmente a televisión normal, en aberto, e esta pode desaparecer? Teño as dudas, eu
xa non consumo televisión, verdad? Vexo a revuelta, pero xa non a vexo normalmente Claro. en directo. Entón, claro, eu se falo por min, Eu a tele, o que é a tele, non. claro, Creo que, o sea, o que vai sustituir os canales habituales van ser as plataformas sí, tipo tipo Netflix ou Netflix, que seguramente haberá outro tipo de plataformas máis adiante, claro, na que a xente elija a carta. claro, Pero o que é a tele no salón e tal, non. A mellor tela virtual, ou tes unha máis sí, grande, ou vela nunhos cascos, o sea que a xente vai seguir estando no seu sofá, claro. tirado vendo algo. O que pasa é que van ver, ou no mellor non van ver a primeira, en plan que non podas tirar para diante ou para atrás, ou, Claro. pero a tele no salón vai estar. Sí, eso está, porque ainda que sea Iso para ver Netflix, exacto. para Ou para ver Couso, por Instagram, exemplo, claro, ou o que sea, sabes? Pero claro, pero para ver o telediario, pois abro Twitter, e vexo que claro, está falando nese momento. o moito volta lle dan os canales de por si Sí, a seu tipo de programación, ou sí que acabarán, pero pero non vai ser algo inmediato. ainda non sabemos, non podemos saber. Entonces, No, además a televisión fai falta para ver o Ourense na Copa do Rei. ves, exacto. Exacto, ver como elimina a Valencia, xusto. Exacto. Sí. Sí, E bueno, este é o primeiro capítulo do ano, do 2025. Que esperades vos para este ano? Pois que sigamos relevándonos ben. básicamente. É o primeiro. Seguir tomando unha Que creo que sí. Creo que non vamos ter problema por eso. Temos unha condición que se non lle parece algo mal que falemos, que poucas veces se ten falado, pero é un condicionante para que seguir levándonos ben. Sí, sí. E se non seguimos levando ben, o que teña que vir, que veña. É dicir, non tampouco nos planteamos... Non temos obxectivos Sí, quero vivir desto. tal, Non. non, queremos seguir facendo cousas pasar ben. divertidas, que nos gusten, evidentemente, cando van salindo cousas, pois aproveitalas. Claro, O ano pasado, por exemplo, que che dixera eu, mira, invitáronos ao noso primeiro festival. Sí, contentísimo, contentísimo. E fomos con uns cero expectativas, digamos, bueno, sabíamos un pouco o rollo, e foi un festivalazo increíble, pasámoslo super ben. O Salomar en Burela, e pasámoslo... O ano que ven repetimos, Tenemos que invitar. tendes que ir, o recomendado Osa do Mar en Burela, un festivalazo da vida. Sí. Pero nada, seguirán surgindo cousas, pero nós o que Exacto. queremos é levarnos ben e seguir facendo vídeos graciosos. Bueno, pois nada, imos xa cerrando por aquí. Moi ben. Gustaría vos agregar algo xa para acabar? Nada, simplemente moitas gracias por invitarnos. De verdad, todos moi cómodos. Que sigas así, que está moi guai o formato, está moi guapo o setup. Por 23 que está así detrás, moitas gracias tamén. Non, sin el... Siguen os dos, va, Sí, son sí. dos, pero gracias a vos tamén, vale? Sí, moitas gracias e nada, que agora queríamos decir de facer un pequeno reel, se agora que Queríamos te dicir, cortemos, no, estás obligado. estás obligado a facelo. Ahora ao cortar, pois a xente que está vendo o podcast, pois pode ir ao noso Insta e ver o voso, porque Ya, claro. pondrémoslo como compartido e a ver se te liamos para facer un reel. Pois perfecto. Algo máis. Moitísimas gracias por vir bueno, quen diría que iba a estar eu este ano facendo un podcast con Jorge Dan? Quen Bueno. diría que nós íbamos estar nun podcast? Claro. Vamos, de Ceranova, todo o que faga falta. Esa é a premisa, unha das grandes premisas que temos. Todo o que sea de Ceranova para diante. Pois perfecto. Bueno, para a xente que está escoitando o podcast, moitísimas gracias. Vamos xa cerrando por aquí e, bueno, vémonos no seguinte capítulo. Xa sabedes, en Instagram, en Spotify, en todas partes. Como sempre. Vémonos.